traductor automático é algo así como casi un imposible, non? É dicir, é confiar a unha máquina que ten unha certa programación un traballo que a un ser humano costalle bastante. Permite que os traductores humanos se poidan dedicar ben a corrixir a saída dun traductor automático, ben a traducir eses textos nos que hai que poñer moito cuidado porque está o que alguén con moito detalle quere decirlle a unha comunidade ou a outras persoas. Teño aquí un texto preparado, por exemplo, di tengo que abonar la huerta, luego tendré que abonarme a una revista, pero primero debo abonar la factura correspondiente, ¿verdad? Como se traduce abonar do castelán para o galego? Pois depende, non? En certo contexto é fertilizar, en certos contextos é abonar, en outros é aboar. E o problema está en detectar de forma automática cales deses contextos fan que nos teñamos que mover nunha dirección ou na outra, non? Estes pequenos detalles necesitan unha enorme cantidade de traballo moi fino por outra parte porque son os que dan precisamente a calidade do traductor. Ben falado. Utensilio que serve para fritir patacas, ovos. A tixola. Algo que poñemos na cabeza para protexernos do sol. Sombreiro ou gorra. Ves como sabes? A traducción automática avanzou espectacularmente nos últimos anos no que é prosa administrativa ou plana, pero de momento aínda non dá feito con eses textos que teñen ironías ou metáforas, porque esas sutilezas da linguaxe son moito para unha máquina. Eu provei a darlle a un traductor automático a traducir ao castelán a frase galega non me dá xeito, e devolveume isto, non me dá modo. Vostedes ben que isto non resolve nada, porque non me dá xeito significa non me acae, non me resolve nada, non me ven ben, non me gusta, e moitas outras. Proben a facer traducir e logo vaiche boa ou a carreiriña dun can e verán que cousas máis difíciles facemos cando falamos. Pero todo se andará. Abor.